Cando alguén quere doar unha peza, normalmente desplázase ao edificio do museo, pero ás veces témonos que desplazarnos ao lugar onde están as pezas para recollelas e traelas. Unha vez que estamos aquí, procedemos a desembalar e comprobar o seu estado de conservación e determinamos en ese momento os tratamentos que se deben aplicar á peza. Neste caso, a peza está en perfecto estado porque xa fora restaurada por unha carpinteira da familia. Trátase dun reclinatorio que pertenceu a Clarisa Castromil. Están as súas iniciais na parte superior da peza. Está feito en madeira de castiñeiro, ten un adorno en forma de copón no centro, feito de madeira de buxo que resalta. O soporte da peza está en perfecto estado, pero realmente levaba dúas pezas tapizadas, unha na parte superior e outra na inferior, unha para os brazos e outra para os xeonllos, que iba tapizada en veludo e rechea de la. Un paño acolchado. Exactamente.